Que nos va a hablar hoy aquí en la reunión? Bueno, eu principalmente vou a explicarlles pois que é o que estamos a facer na Xunta de Galicia, na Consellería de Traballo, en temas de prevención de riscos laborais directamente e especialmente destinados ao tema da pizarra, non? Entonces voulles a explicar pois a posta en marcha xa do Instituto Galego de Seguridade e Saúde Laboral, o ISGA, así como do Plan Estratégico para a Prevención de Riscos Laborais aprobado no proceso do diálogo social, onde se inclúen máis de 100 medidas e moitas delas que lles van a afectar favorablemente, entendemos así, a este sector da lousa. Existen medidas concretas para o sector? Nos pode falar de algunha? Bueno, pois para o sector temos un grupo de traballo creado no seo do Consello Galego de Seguridade e Saúde Laboral que se dedica pois, a estudiar as distintas medidas que se poden aplicar para paliar a situación dos traballadores afectados por la silicosis, non? Os que están expostos a pó e a ruído, non? Entonces, tamén hoxe aproveitarei para explicarlle que avances teñen estas medidas que estánse a tratar e a debatir neste grupo de traballo. O sindicato CIGA había adiantado uns datos que calificaba preocupante o problema da silicosis, o ve así a directora xeral? Bueno, eu son a subdirectora xeral de traballo. Bueno, preocupante sempre que exista algún traballador afectado pola silicosis, sempre preocupante. Pero, bueno, o que está claro é que hai que adoptar medidas preventivas para que isto non vaya máis. Se están facendo, xa é o segundo, bueno, xa temos varios estudios epidemiolóxicos para diagnosticar como está o sector e unha vez teñamos os resultados finais é cando podemos pôr en marcha as medidas que están a ser estudiadas por este grupo de traballo. No momento que atraviesa o sector dos problemas que teñen certas empresas, vai falar, nos podería concretar as medidas que anunciou o conselleiro? Bueno, estas medidas están a ser estudiadas co sector e, bueno, eu entendo que prefiero que sea el e cando o teñan máis avanzado co sector que se explique máis en miúdo. O que si podo adiantarlle que xa como ten saído nos medios de prensa, pois está aprobado un expediente de regulación de emprego, non? Nunha empresa de Quiroga e están tamén estudiando posibles medidas para paliar algunhas empresas que poidan presentar situacións de dificultade. Unha desas medidas podía ser a recuperación de escombreiras, non? Con traballados no paro. Sí, se está a estudiar un posible plan de emprego, non? Para estes traballadores que poidan quedar fora por motivos destes expedientes e, bueno, pois pode ser unha desas medidas, pero, bueno, eu creo que é para estudialo, se está estudiando e cando estén pechadas é cando se darán a conocer, non? Eu non podo dar agora, polo momento, esa información.